Continuamos neste Vigo a debate falando da formación profesional. Creo que foi no pasado mes de febreiro. Se deu a coñecer o Real Decreto de Ordenación de la FP, un documento do Ministerio de Educación que explica como será esta etapa no futuro e que vai implicar unha serie de cambios que en principio non entrarían en vigor para o vindeiro curso, pero sí no futuro, aínda que xa digo que é un documento que todavía está en discusión. Como aquí temos aquí tanto persoas aí relacionadas co mundo da política e tamén os directores, que cambio supón isto? Este Real Decreto, polo que sabedes polo momento, en que vai cambiar, sobre todo para os alumnos que queiran acceder a FP Dual? Non sei se algún quere empezar ou... Bueno, no, vamos a ver, por outra parte, teño que dicir claramente que, efectivamente, nós, como Comunidade Autónoma de Galicia e a parte do Consello de Educación, pois ten tamén as súas competencias. Nós fixemos, ou a Consello de Educación fixo algunha aportación a este Real Decreto que, en términos xerais, no que é FP Dual, no que é a formación profesional, pois nós xa habíamos implantando moito desas circunstancias ou deses aspectos que recolle. Pero hai unha cousa que sí nos ten moi preocupados, e aquí están dos directores que non sei se son afectados ou non, que son a eliminación e a supresión dos técnicos profesionais, do que se chama o profesorado. É dicir, iso é unha situación grave, non entendemos como aqueles especialistas que hai nos centros educativos que son técnicos profesionais, que son técnicos, que desaparece a súa figura, potenciando máis a figura do licenciado frente a do técnico. E a veces un pregúntase, vamos a ver, cree vostede que un ingeniero pode desarrollar as prácticas de un curso, por exemplo, de pastelería ou repostería? Eu creo que non. Eu creo que hai unha serie de técnicos e personal cualificado xa que se formaba nas escolas precisamente en o que era a formación profesional. Esta figura desaparece, coloca no limbo que non sabemos exactamente que vai a ocurrir, onde que se lle está buscando unha situación importante a estes técnicos, a este profesorado técnico, e entendemos que hai que seguilo mantendo. Esta é a nosa idea, este é o compromiso que temos desde a Consellería de Educación, e, bueno, esta é unha grave situación que temos aí encima da mesa e que debemos resolver. E, por outra parte, no conxunto, no ámbito de FP, creo que xa se falou antes da formación profesional dual en xeral como é dicir, como a metodoloxía de futuro, permanentemente, sin esquecernos algo, pero todo demais, contenidos, o que novas tecnoloxías, o que tutorandos e todo isto, pois sigue sendo prácticamente o que xa veñamos nos, xa se viña facendo ahora aquí en Galicia, únicamente que plasmalo. Eu o que sigo dicindo é que hai un gran defecto que se debe corrixir, que é o tema do profesorado e do tema do profesorado deste tipo de técnicos especialistas. Bueno, Antoni, Iván, como afecta isto do profesorado? Home, afecta moito, porque temos a familia profesional de hostalaría e turismo e temos a familia profesional de industrias alimentarias. Nas dúas hai profesorado técnico de FP que accede precisamente, que se habilita un título de técnico superior para acceder á docencia, porque non existe unha titulación superior, digamos, idónea para impartir esas materias. Daquela todo ese profesorado, bueno, o que xa estaba aí formar parte do extinguido corpo, ou do corpo a extinguir de momento, de profesorado técnico de formación profesional, pero temos gran parte do profesorado afectada por eso. Por lo tanto, isto non vos gusta? Home, cando menos é incerto, non? É un futuro incerto, daquela estás con unha desazón de non saber exactamente como vai quedar a cousa. Despois, o resto das familias profesionais, pois, bueno, non se ven afectadas por ese tema, pero esas dúas sí que lles afectan moito. Alfonso, vos? Na Paz Andrade, pois, efectivamente, tamén temos familias profesionais as que prácticamente non lle afecta, e outras como a de transporte e mantemento de vehículos, onde hai unha parte do profesorado que é técnico superior de automoción, e tamén na familia profesional de fabricación mecánica, onde hai, pois eso, técnicos de soldadura, que, en principio, se quedarían nese corpo a extinguir dos profesores técnicos de formación profesional, posto que para pasar ao corpo de profesores de ensino secundario lles exixen un grado, unha titulación universitaria que, lógicamente, eles agora mesmo non teñen, e se lles dá de prazo, creo que ata o 2026, para obtela si queren pasar ese corpo, co cual
pois moitos deles se van a quedar aí nese corpo a extinguir, non? Entón, efectivamente, existe esa polémica. Despois, con respecto a novidades que trae a lei fora desta polémica dos profesores, bueno, pois que se acaba co dobre modelo de FP educativa e FP para o emprego. Entonces vai a ser un modelo único que vai a estar integrado, non? Un único sistema organizado por graos que van do grao A ao grao E. O grao A que sería, digamos, o máis sinxelo, que consistiría en unha acreditación parcial de competencias por parte das persoas, ata o grado E, que sería o equivalente ao que hoxe en día son os cursos de especialización, os másters de FP que se coñecen, non? Entonces, toda a formación, como xa comentamos antes, vai a ser dual. Esa formación dual se vai a dividir, digamos, nunha, digamos, FP dual xeral, donde o período de prácticas vai a estar entre o 25% e o 35% da duración do ciclo, non? Cando agora, por exemplo, nos ciclos convencionais, pois esa formación en empresas de 2 meses e medio, 3, supoñen non chega ao 20%. Xa, máis horas de... Máis horas na xeral, pero despois vai haber unha intensiva donde esa porcentaxe de formación na empresa vai a oscilar entre o 35% e o 50%. Ademais, está previsto que agora mesmo o alumnado de dual se remunera mediante beca, non, a través de FEUGA, como comentamos antes. Está previsto que haya un paso de beca a contrato de formación a partir de decembro do 2024. Entón, o alumnado de dual xa non terá unha beca, senón que terá un contrato de formación nas empresas, non? Outras novidades que trae, pois que, bueno, a oferta vai a estar vinculada coa digitalización, coa internacionalización, o emprendemento e a sustentabilidade. E outra novidade para min tamén moi importante é que vai haber unha conexión directa coa universidade, non? Vai haber itinerarios formativos con tránsito sin obstáculos entre os centros de FP, fundamentalmente ciclos superiores, non? E cursos de especialización e certos grados universitarios, non? Está prevista, a lei prevé que haya colaboración, proxectos compartidos, intercambio tanto de recursos como de espacios e un recoñecemento mutuo de créditos, non? Porque na nova FP, pois os módulos van a ter unha serie de créditos, unha serie de créditos como teñen agora mesmo na universidade. Entonces, nese sentido... O sea, que son bastantes cambios ao final. Sí que vai haber bastantes cambios. O que pasa que inglés, non? Claro, aí quería chegar, porque nos novos currículos está previsto que desaparezcan os módulos que se coñecen agora de FOL e Empresa e Iniciativa Emprendedora. Eses módulos van desaparecer e vai haber outros novos que teño por aquí anotados, porque teñen, non sei se está por aí a folla, módulos que teñen que ver coa digitalización dos procesos productivos, coa sustentabilidade e con, digamos, un itinerario para a incorporación ao posto de traballo, que serían módulos transversais, ademais do idioma. O idioma, que a mí me parece increíble que nos currículos actuais, sobre todo nos ciclos superiores, non este contemplado o idioma. Nos opaliamos un pouco coas seccións bilingües, ciclos plurilingües, pero o idioma é tremendo que hoxe en día non haxa idioma na FP cando, sobre todo, xa digo, nos ciclos superiores e nos cursos de especialización, é fundamental para entender, pois, incluso, pois, os manuais de instruccións e tendo en conta tamén que moitos alumnos van ás mobilidades Erasmus, non? Entonces, o idioma é unha carencia grave. Entonces, bueno... Coincido plenamente con Alfonso. Se permite, efectivamente, neste tema, que o que pretendíamos, como decía, que teníamos as competencias da Consellería, unha das ideas precisamente nos ciclos superiores, que era precisamente instalar ou facer todos os medios necesarios para poñer o idioma. E outro é o tema da humanización, que falaba tamén Iria nos contidos dos currículos, non? Porque tamén é certo que a veces non, creo que nos que os ciclos superiores temos unha tecnoloxía extraordinaria, unhos alumnos con un nivelísimo altísimo, pero logo carecen de unha certa cultura xeral, non? E eu creo que aí sería moi importante tamén facer fincapé neste tema, no tema idiomático e no tema da cultura xeral tamén como parte deso. E logo, a ver, hai moitas cousas que efectivamente a normativa nova
pois pon sobre a mesa e establece, pero tamén teño que dicir claramente que moitos deles xa están recollidos na propia dinámica da formación profesional en Galicia e precisamente en outras comunidades. Quizás en Galicia xunto con País Vasco e Navarra son os que en este momento pois encabezan ese liderazgo da FP. E por qué? Porque nos fomos super especializando nunha dinámica no tema das TICs, no tema de másters, que fomos dos primeiros que puxemos en másters, os másters deste tema, que é moi importante na FP, e iso crea unha dinámica importante de especialización, e creo que tamén o que se chama de compromiso, de confianza e de utilidade, porque iso tamén o ten que ver a xente. É dicir, tú, se hoxe tes un FP deste nivel de altísimo de aumento de alumnado, é porque creaches as bases necesarias para darlle prestixio, para darlle calidad e para darlle utilidade, e iso a xente o ve, e o alumnado ve, e iso é moi importante. Sí. Iria, que tes aí moitas anotacións. Xa, bueno, porque... Tomando nota, non? Sí, no, porque... Dos cambios. Sí, vira o tema dos cambios e tamén vira que se desaparecía o tema de folk, que a mí se me parecía importante. Bueno, eu teño ido a moitos centros a dar moitas charlas co tema de folk e me parecía importante porque a incorporación e saber que sucede no mundo laboral, que legislación, que un contrato con a nómina, porque despois, si xa sei que despois hai un itinerario que é incorporación, co cambian por incorporación ao mundo laboral. Lino despois, pero me parecía importante que, igual que o idioma, que a xente sepa cales vai ser as súas condicións laborais, que un convenio, que son as cousas, porque é verdad que despois esas cousas son carencias que... Nese sentido, quería tranquilizar o profesorado de FOL, porque, bueno, inda que desaparecen esos módulos, agora encontréis aquí a chuleta, sí que van a aparecer outros, que sería, non me lembraba o nome antes, itinerario para a empregabilidade, onde supoño que se tocarán todos estes temas de nóminas e demais, non? Vai haber tanto un módulo en primeiro, porque vai a ser itinerario para a empregabilidade 1 e 2, 50 horas en primeiro, 50 horas en segundo. A parte destes outros transversais, de digitalización, sostenibilidade, aplicado ao sector productivo, o inglés técnico que falábamos antes, e tamén un módulo de proxecto intermodular, o sea, que será como unha especie de proxecto que agora hai nos ciclos superiores, pero que será un pouco aumentado, digamos, non? Serán 50 horas, supoño que no segundo curso, onde se fará unha especie de traballo relacionado co resto dos módulos do ciclo. Incluso se contemplan módulos optativos, cosa que non hai agora, non? Con un máximo de 160 horas da duración do ciclo formativo. Polo que vexo, polo tanto, vai haber máis cursos e máis horas de prácticas en empresas. Eu digo, hai suficientes centros, mestres, e sobre todo empresas para toda esta demanda que parece que chegará a FP? Iván? Sí, a empresa está demandando cada vez máis alumnado formado. Daquela, eu supoño que os cambios redundarán nunha mellor formación do alumnado e máis adaptado ao que demanda o mundo laboral. Bueno, a nova lei tamén recolle que engloba a formación do profesorado e sí que se está xa formando non só con cursos como tal, co plan xeral de formación anual, senón con proxectos de innovación, con plans de formación permanente, co plan digital que se está levando a cabo. En principio, para o profesorado non cambiaría moita cousa. Entrando neste tema que cando falas dos centros e todo máis, un dato significativo. Cando entrei a xefatura territorial en Galicia e en Pontevedra había 11 centros integrados de FP no ano 2009. Hoxe hai 24 centros integrados de FP. É dicir, os centros integrados de formación profesional son única e exclusivamente para a formación profesional. Aquí, cando transformamos o Manuel Antonio, precisamente, foi un centro integrado, foi, creo que, cunha certa polémica, pero foi un éxito tremendo, porque se aumentaron as familias, mellorouse,
e deuse para potencial, porque además nesa zona onde temos na Avenida de Madrid hai un complexo educativo tremendo, non? Que está estes centros de integrados, a parte do centro residencial docente, e creo que foi importante. É dicir, un avance sustancial de 11 a 24 centros integrados. Non nos quedamos aí cos 24 porque a idea é seguir aumentando estes centros integrados para seguir dando resposta aos propios alumnos, como decía antes, e a propia sociedade que nos están demandando pois ciclos, novos ciclos. Hai outros que xa quedan obsoletos, novos ciclos precisamente en demanda da sector empresa e a demanda do sector social. O sea que, polo tanto, cualquier política que se faga educativa tenderá precisamente a mellorar, a aumentar a oferta de plazas, e de feito este ano vais aumentar sustancialmente o número de oferta de plazas, non? Por exemplo, vos vades ter máis cursos FP novos? A partir do curso? Entendo que sí, porque porque claro, o plan Conecta, si non me equivoco, prevé que haxa 4.500 postos máis no curso 23-24 e 5.000 a maiores no 24-25, o sea, casi 10.000 máis. Entonces, 500 alumnos máis en 2 anos. Tendo en conta que os 24 centros integrados de FP que hai en Galicia, como decía César, absorben casi o 50%, 48 e pico da oferta de FP se imparte nos centros integrados. Entendo que a maioría destas novas plazas imos ter que asumilas nós. Bueno, aproveito... Eu sei porque Alfonso me dice... Aproveito para decir que estamos esperando por unha ampliación. Vale, que quero unha ampliación. Eu sabía que aquí iba a haber despois a outra parte, que era decir, nós comprometémonos, o sea, nós falamos de 9.500 plazas, é certo, que nos próximos anos, e é certo que temos, aquí hai dous directores que fan unha labor extraordinaria e magnífica nos seus centros, e tamén é unha demanda que tanto Alfonso no Valentín Paz Andrade como Iván no Manuel Antonio facer as reformas necesarias e ampliacións. Temos un proxecto, un anteproxecto de mellora e de ampliación do centro do Valentín Paz Andrade e outro por parte no Manuel Antonio tamén de reformar a parte precisamente do sector, me parece que era de cociña e todo demais, non? Como obxectivos fundamentais, non? Por lo tanto, eu sei que é un toque indirecto, pero directo. Porque vos tamén vades ter novos cursos, entendo, Manuel Antonio. Sí, claro, parte desas 9.500 plazas... Nos toca ir como parece a pedrea, non? Sí, o que pasa que, bueno, Manuel Antonio precisa unha reforma, unha ampliación, porque temos 6 familias profesionais, estamos quedando moi limitados. E hai espacio na Avenida de Madrid para esa estrada bella de Madrid? Sí, eles teñen espacio, xa o temos valorado, incluso con eles, con os equipos directivos. No Manuel Antonio, a reforma que se pretende facer, que xa está feito tamén o anteproxecto, é unha reforma desde dentro, interior, non? Porque aí temos un problema que é o seguinte: está ao lado o centro residencial docente, que teño que dicir que está facendo unha gran labor. O centro residencial docente acolle a moitísimos nenos, a moitísima xente, rapaces, vamos a decirlo, de toda a provincia de Pontevedra, pero fundamentalmente Baixo Miño, Condado Paradanta, o Morrazo, de que esos rapaces teñen a súa permanencia neste centro residencial docente de lunes a viernes con unha beca gratuitamente, alojamiento, desayuno, cena, comida, que lle permite logo asistir aos centros que están próximos a eles, que son os vosos. E que van un ciclo... Se non fora por eso, iba a ser moi difícil que moita xente pudera trasladarse, non? A veces por os medios de comunicación que non estén tan así. E iso, pois, é un motivo. Que ocorre? Que como están tan pegados un co outro, pois naide quere perder. Isto no, e isto tampouco. E isto sí, e isto tampouco. Bueno, a ver se os poñemos de acuerdo a ambos. Bueno, creo que se os dos directores. Pero... No, non son eles. Vale. Pero tamén nos levamos ben. Vale. Coa directora, con Monse, tamén se levan ben e non hai problema. O que pasa é que, claro, é dicir, naide quere perder o seu territorio, non? Sí, eu entendo. É moi complicado. Pero que haberá reforma ou non? A mí xa me importa. Sí, porque xa está feito o anteproxecto. Bueno,
A ver, si todo vai ben, e como decíamos antes, a dotación orzamentaria que, pois eu calculo que este ano deberíase facer xa o proxecto definitivo e no vindeiro ano atacar ambos os dous. De feito, este ano... O sea, para 24. Sí, de feito este ano temos xa en marcha na estrada, que é o Antonio Sadadieguez, que son 3 millóns e pico de euros. Logo temos outra reforma no IES Valle Inclán, que tamén en Pontevedra. No tema Montecelo, no Centro Integrado de FP, Carlos Oroza se va a llevar outra buena tajada de 3 ou 4 millóns de euros. E el resto... No, a Vigo tocalle, mira, Santa Irene, Santomé, todos os colexios de primaria e todo máis. É dicir, estamos falando... No. Estamos falando de que en Vigo a inversión da Consellería de Educación, desde que eu son xefe territorial, antes non o sei, supera con creces os 25 millóns de euros. O sea, estamos falando de cantidades... Aquí tamén hai que facer fincapé no tema dos conservatorios, nas melloras das instalacións que se fixeron con vos, que acabamos de facer alguna hora, etcétera. Eso diría para outro debate. Sí, quedan os 5 minutos. Non quería desaproveitar a ocasión para falar do tema da zonificación, que leva moito tempo parada. Por certo, felicidades, Iria, que levades 30 anos en Foampas, de 30 aniversario. Así que, veña, isto para a ronda final aí, como está o tema? Vos que sabedes, desde a vosa parte, porque sei que lle facer reclamacións á Xunta de Galicia sobre este tema. Bien, pero vou decir unha cousa. Sí, unha cousa do outro tamén, veña, sí. Non me quedo, que, bueno, eu non dudo que se invertiría 25 millóns de euros, pero eu que visito, como sabedes, todos os centros, sobre todo os de primaria, porque nos de FP me invitades menos, sabes, porque me invitedes, a velos menos, eu creo que se invertiría 25 millóns, pero que eu que fun a ver o tema do novo proxecto arqueopedagóxico e tal, me gustaría que, por lo menos, instar a que vexades como están os centros, porque hai moitos centros que teñen 50 anos que necesitan sí ou sí unha actualización e unha inversión, e é verdad que fai moitos anos que non hai. Entón, xa creo que, xa non digo nada máis, pero sí que o necesitamos e non podemos quedarnos atrás no ensino público con a oferta da concertada ou da privada e coas nosas instalacións. O sea, non, isto é insostível tal e como está. E xa non digo máis deso. Pero, Iria, vamos a ver. O primeiro que veo, cando se dice que teñen 50 anos, non temos por que desbotalos, porque entonces estamos falando de 50 anos, bueno, unha reformita... Sí, pero precisamente por aí se atalla a circunstancias. Nos primeiros centros son máis antigos, a través do programa Eficiencia Enerxética, a reforma e ampliación de melloras que estamos aí, que estamos facendo en todos os centros. Pero tamén é certo que nós tamén temos secundaria, temos UIES e temos que asumilos. Perfecto. E logo hai unhas competencias que teñen os concellos que é de conservación e mantenimento. Tú ríeste, claro, bueno, xa... Es que hai unha pelotita... Pero non é pelotita, hai conservación e mantenimento e reformas estruturales. As que non nos corresponde como reformas estruturales, podo che garantizar que Vigo é unha das ciudades, por non decir a que máis favorecida está. E podo te acompañar cando queiras a visitar calquer centro. Mira, queda comprensión. A ver, un minuto da zonificación cada un. Eu creo que a zonificación leva xa rápido, non sei, 20 anos parada, non ten sentido o tipo de zonificación que hai, e ademais eu creo que hai unha lectura ademais que perxudica os centros de ensino público en favor de a concertada. Claramente non se poden reservar plazas de bacharelato para o tema da concertada e non facer que os nenos que están nos centros adscritos podan ir aos centros escolares. Non ten sentido que os nenos de Navia que teñen o IES Alexandre Bóveda teñan que ir ao Meixueiro, a Valadares, cando non é o seu centro adscrito, porque teñen que entrar os rapaces e as rapazas de Amor de Dios en bacharelato e eles si teñen plaza garantizada e o alumnado que está no centro dende o principio, dende primeiro da ESO, non a teña no bacharelato. Non é asumible, nin ten sentido. E hai que facer unha nova zonificación que recolla a realidade da cidade de Vigo, que en 20 anos ou en 25 evolucionou e cambiou moito. E eu creo que neso somos inflexibles, fixemos unha comisión, traballamos e estamos todos de acordo, pero isto non avanza. E, perdón, porque tampouco quería... Podo? Sí, ahora toca a ti. Se tocaba a mí. Bueno, evidentemente, a realidade, efectivamente, é diferente, pero a realidade demográfica é que hoxe facer unha zonificación en Vigo, podoche dicir sinceramente que non ten o mesmo sentido que tiña. Non quer dicir que non o teña, pero non o ten fallanos. Por qué? Por unha sencilla razón. E aquí están directores. Elixes o centro que che dé a gana. O tema demográfico leva a dicir que as familias poden elixir o centro que lle dé a gana. Libertad de elección.
A única, cuando decía Iria, a inscripción única exclusivamente cuando se produce un número de ofertas que sobrepasa a demanda. Entón, imagínate que tes 25 alumnos e hai 27, en ese caso sí, a inscripción favorece, que por certo ahora, pero eso non se dá en ningún centro de Vigo, xa, es que non se dá en ningún centro. Hoxe víamos precisamente nun xornal como sobraban plazas de bacharelato e a demanda 900 e pico plazas, é dicir, unha barbaridade. Sí. Tú podes elixir o que queiras, Iria. Elegir o centro que che dé a gana. Yo vivo aquí en Teix ou vivo en Valladares, elijo el centro que me dá porque teño plaza. E podes facelo ahora, precisamente ahora que se abre de 2 de marzo aos 20. Segundo lugar, tú, por exemplo, de Valladares, e eu teño que respostar, efectivamente, nós queremos facer un IES na zona de Navia. Estamos demandando precisamente que se faga xa o acordo por parte do Concello para que se nos dé definitivamente a parcela a facer eso. Unha vez que este feito o IES en Navia, que donde máis, por unha sencillización, crecemento poblacional se prevé que haxa, o reordenar o que son o conxunto dos institutos na parte de abaixo. É dicir, o Alexandre Bóveda, o IES de Valladares, o IES Novo e o Álvaro Cunqueiro, facer unha reordenación. E a mellor aí, esa reordenación levaría consigo tamén ofertar familias de formación profesional que non teñen esa opcionalidade. E non estou de acordo no tema os alumnos da concertada como os alumnos da pública teñen o mesmo dereito de estudiar bachillerato e a lo onde dá gana. Es que teño que pensar que me está tirando das orellas, pero retomaremos este tema. Non vos preocupedes que seguiremos falando. Non queiras. Eu teño 3 rapaces que viñeron aínda fan para familias que viven no centro, que estaban nunha concertada, queren ir ao Instituto do Castro en primeiro da ESO e non teñen plaza. Teñen plaza, non se acaba de salir hoxe. Non sí, teñen. Hombre, foron a plaza, e ademais hai que esperar. Sí, a ver, Alfonso, sí, rápido. Pero 10 segundos. Era un tema de FP, non? Sí. Un tema de formación profesional, eu simplemente quería decir que, inda que se fixo moito, hai que facer moito máis, porque a realidade é tremenda, non? Temos unha tasa de paro do 12,9% no noso país que chega ata casi o 30% entre os máis xóvenes. E, ademais, temos o problema de que hai unha serie de perfis profesionais, moitos, que non se poden que non se atopan e, por tanto, hai postos de traballo que non se poden cubrir. O sea, temos paro de casi un 30%, pero despois hai traballos que non hai xente para cubrir. Soldadura, Entonces, por exemplo. esa é a gran tarefa da FP, que ten que cubrir a formación profesional nos próximos anos. O sea, que toda a inversión que se faga, nese sentido, está máis que justificada. Na educación en xeral, pero na FP... Pues con este alegato final nos quedamos Alfonso, César... Después asumimos. Sí. Iván e Iria, gracias aos 4 por estar aquí con este... Quedou nos corto debate ao final. Ata a semana que venga, adeus.